Esta é a historia de 4 rapaces que eran amigos que se chamaban Óscar, Mario, Malena e Iria. Ían unha noite de festa a unha discoteca próxima que era un sábado cando abría. Pois esta historia é un pouco tráxica porque resulta que os rapaces cando ían de camiño á discoteca sempre pasaban por un descampado próximo que máis adiante tiña unha ponte que seus avós xa lle dixeron moitas veces que era moi estraña porque tiña unha nena debaixo que estaba tapada cunha manta e facía ruídos raros. Entonces, un dos amigos suxiriu pasar rápido pola ponte por si lle faría algo. Entón pasaron rápido, chegaron á discoteca, estiveron bailando, cantando, etcétera. E ás 4 da mañá, cando xa se viñan para os seus fogares, resulta que tiñan que volver a pasar pola ponte. Pois entonces volveron a pasar rápido e Óscar, Iria e Mario xa se adiantaron, pero resulta que Malena quedárase máis atrás e entón escoitaron os seus gritos. E cando quixeron darse conta, estaba sendo como absorbida pola nena de debaixo da ponte. Entón eles foron rapidamente, botáronlle coraxe e foron a debaixo da ponte a mirar o que pasaba. Despois desto, cando baixaron, estaba todo escuro, había paredes pintadas, estaba como deshabitado e había osos e cranios. Entonces asustáronse e Alberto, que era o intelixente do grupo, sempre levaba unha mochila ao lombo que contiña unha lanterna. Entonces encendeuna e mirou o que pasaba e cando se quixeron dar volta para mirar se estaba Malena ou encontrar algo, saltoulles a nena á espalda e pois os dous amigos que quedaban sen estar feridos, Óscar e Iria, botaron a correr rápido cara ás súas casas e decidiron non volver a tratar nunca máis este tema porque podía ser moi sentimental. Entonces despois, pois xa non se volveu a saber nada do grupo dos 4 rapaces que eran os famosos da aldea.